bueno. Sí. Espera que pase el coche. Pasa eso. No debería. Debería bastante. Hola. Escoita, se non? Todo o mundo escoita? Os da última fila tamén? Non? Non se escoita? Ahora sí. Bueno, sabedes, estamos mellorando, innovando, temos xa medios de amplificación precisamente para darlle a boa vida a Ángel Huete, para que se note ben tratado. Conseguimos este aparato maravilloso. Escoitades ben? Sí, bueno, moi ben. Bien, pois nada, como decía, temos aquí a Ángel Huete, a quen todos coñecedes como artista visual, pintor, pero que tivo a ocurrencia, hai cousa de un ano, de poñerse a escribir poemas. Hai cousa de un ano exactamente, pasoume un poema que tiña medio agachado, ou medio esquecido, escrito 20 anos atrás, e cando o pasou, bueno, quedei sorprendido, non porque realmente fose unha sorpresa que Ángel era un tipo sensible e inteligente, xa o sabíamos, pero a sorpresa foi que de repente eses poemas estaban moi ben resoltos. Animeino a que seguise, e entón Ángel foi me enviando poemas, e nun ano xa escribiu 50. Eu funlle, en fin, animando a continuar, dándolle algunhas pequenas orientacións, e, bueno, ao longo da lectura, que vou facer eu, el delega en min como lector, ao longo da lectura irei aclarando algunhas das valores ou claves que me parece que lle dan sentido absoluto e claro a este traballo, a este novo traballo de Ángel, non? E a idea é ir lendo os poemas, que él interveña despois da lectura de cada poema, e que vos tamén interviñades con comentarios ou preguntas, non? E de modo que prefiro que fale agora un pouco él para explicar tamén a súa propia experiencia, como a está vivindo, que a está vivindo un verdadeiro entusiasmo, a verdade, e con muchísimas ganas de continuar. Hola. Sí, sí. Bueno, muchas gracias a Pepe, buenos días a todos. A mí también casi se me oye mejor así, ¿no? Muitísimo mellor. Sí, Sí, vale. hai que compramos isto. No, Hai que ver. que non pensou que Pero sea... a ti faiche falta, non? A mí sí. Bueno, vou falar en algo, A ver, eu sinto vergonza auténtica nesta situación de hoxe, en canto que puseme a facer algo que pensei que non debera de facer nunca. É dicir, sempre pensei, por outro lado, que para ser poeta tiñas que terlo aos 20 anos xa, o sea, tens que ter esa disposición creativa que eu pasei dela nunca a tive, non? Non obstante, si foi un lector de poesía desde sempre. A cousa que teño vergoña porque de vello ves a vida con unha perspectiva moi diferente. A min afectame de unha maneira radical, dura, pero sobre todo en canto que vexo tamén outros vellos que os vexo tamén bastante ridículos, porque se poñen a pintar, se poñen a facer poesía, se poñen a facer cousas sin exercer autocrítica. Entón, para min este momento é un momento onde espero ter unha... Bueno, é como os toreiros reciben alternativa, non? No momento, bueno, pues un pouco dixo, bueno, pues sí, estás para pasar. Ben, por outro lado, falando con Pepe, decía, bueno, claro, ao longo do tempo, se non tes prejuicios, non tes unha historia, non tes unha mochila cargada neste campo, estás moito máis libre para traballar, non? Entón, és máis osado, porque non tes que respostar a túa propia figura. Isto pásame na arte, na pintura, en canto que levo como 60 anos casi, non? Sendo artista, sendo un pintor. E resulta claro que as miñas referencias son moitas, son esas décadas, 6 décadas distintas, con situacións distintas, e eu sigo sendo o mesmo. E teño que manter unha relación con esos dous parámetros que vencellan, digamos, os distintos momentos, os distintos paradigmas e a situación
do coñecemento, que é unha evolución tamén ao longo do tempo. Bueno, este é para entrar, non teño moito máis que decir, despois seguimos falando según os poemas e as circunstancias que se produzan. Gracias. Bueno, pois él falaba Ángel desa posición de certa inocencia respecto a historia da poesía e a arte poética, diríamos, na medida en que a súa formación como lector de poesía é seria, pero non é a formación académica, digamos así, ou a formación insistente de alguén que quere escribir poesía versus 20 anos, revisita os seus clásicos e tal. E, por tanto, eso lle dá unha posición de certa inocencia respecto ás fontes, respecto á carga que pudese significar para él a tradición. Pero, por outra parte, como iredes comprobando, aquí hai un oficio xa. Un oficio de que deriva o oficio de alguén que empeza a escribir aos 70 e algo, ¿no? 77. De onde deriva? Pois deriva das moitas lecturas, do pouso de lecturas, efectivamente, que ao longo da vida fixo, deriva dunha posición de sensibilidade frente ao mundo, unha ollada poética que non está moi longe da ollada do artista visual, do artista plástico, do artista que traballa coa materia e tal, e despois de algo que unha das claves que eu creo descubrir en esta poesía é algo que eu chamo elegancia. Esa mesma elegancia que percibo na súa pintura, percibo en estes poemas. E a elegancia consiste fundamentalmente en ser capaz de cortar a tempo, en evitar o exceso, en evitar o exceso ornamental, por decirlo así. Bueno, e outros valores que iremos vendo. Para empezar, que a mí como lector me chama especialmente, me gusta especialmente, me interesa especialmente, que é o sentido do ritmo. Na poesía de Ángel hai un sentido do ritmo innato, bueno, innato ou aprendido, pero en todo caso funciona moi ben musicalmente os poemas de Ángel. Bueno, hoy vou ler unha selección de poemas onde podríamos distinguir dous mundos, non absolutamente separados, pero sí temáticamente diferenciados, que son o mundo das vivencias infantís, dunha infancia dura, como él confesa con frecuencia ter vivido, e o mundo da experiencia como artista en relación cos seus referentes. Eses referentes, eses pintores, escultores, etc., que ao longo da vida o foron marcando e que ingresan na súa experiencia como motivos vitais. É dicir, o culturalismo de Ángel Goethe é o culturalismo asumido como algo natural. Non hai pretensión ninguna de exhibición de cultura, sino por la contra a asunción da experiencia cultural como algo vivo, como algo que se insire casi na súa anatomía. Bueno, este primeiro poema como máis adiante, é que creo que está aí por as escaleras, saca aí por as... Hay que coger el micro. Claro, varios micros. Bien, collemos micro, ¿no? Bueno. Digo, ahora vou falar peor. Bueno, e ademais, mire, subo aquí, non? No, mellor sube o cacharro. Que cacharro? Ese. Ah, complicadísimo. Menos mal que aquí este hombre. Bien, este é un poema, como digo, da experiencia de nenez, mocidade, que casi mellor nos aclara, sin necesidade de chegar ao detalle, nos aclarará o propio autor. Non sexas indulxente, teima a voz inquisidora dos dominicos. Precisas severidade e rigor para robustecer o espírito. Desde aquela, transito pola vida cauto e temeroso, a paso lento. Ás veces, estatuario como un máis entre os curoi. Nos soños, para superar o trauma, tento alongar os pasos, camiñar con elegancia, como Henry Fonda ou Doríforo de Policleto. Conformaríame con L'homme qui marchait de Giacometti. Bueno, está claro, bueno, hay que decir l'homme qui marche, el hombre no que marche, que marche. É que eso é de inglés, joder. L'homme qui marche de Giacometti
Bueno, todos teredes visto esa escultura que é unha especie casi de... Puedes usar o aparello como un micrófono, o sea... de alambre, de ferro, e está dando un paso, non? Bueno, ten moitísimas imaxes nese sentido. Bueno, como conto aquí, bueno, sufrín unha formación, un tempo da miña formación con dominicos, que foi realmente duro para mí, e hasta que conseguí que me expulsaran, pois foi tremendo. Bueno, foi duro, pero bueno, conseguí que me expulsaran. Ben, dese tempo teño certos, eu diría, traumas, tampouco lle quero chamar traumas, porque penso que a miña formación funciona moito en base ao suposto sufrimento que seguramente tiven nese tempo, non? Nese tempo. Bueno, do resto, pois, na citar un certo ironía cando cito a necesidade de recuperar o ritmo da acción, dos pasos, nada máis. Cito a Henry Fonda, que sempre me pareceu un tipo que viaxaba, que andaba con moitísima elegancia, non? Non teño moito que decir, a non ser a respostar a alguna pregunta. Bueno, unha das claves que fan atractiva a poesía de Ánxel é precisamente esta recurrencia a elementos da cultura que resultan heteroxéneos, ¿no? Entre eles, como Giacometti e Henry Fonda, ¿no? Esta combinación, ás veces incluso anacrónica, voluntariamente anacrónica, de referentes. E iso, ademais, moi ben combinado coa experiencia vital. É dicir, inseridas esas referencias de maneira moi natural, absolutamente natural. Bien, outro poema un pouco nesa mesma liña, nesa mesma liña vital, cultural, como veredes. Como o suicidio acontece só unha vez, cando cae o pano baixo a protección da narrativa circunstancial. Extrema beleza das accións radicais e críticas. O Dada, anos 80, ricos e democráticos, todos de festa. Non era nin Berlín nin Zúrich, só unha foto de estudo. A clave deste poema está precisamente neses versos finais. Non era nin Berlín nin Zúrich, só unha foto de estudo. Supoño que Ánxel nos vai dar esa clave, non? Estou referido a aqueles anos 80, que tamén lle chamaron de movida. Non soporto esa palabra porque penso que oculta un espacio moito máis transcendente. En calquera caso, si hubo relativas imposturas. Eu teño presente sempre a sensación de que nos fixemos un salto histórico demasiado grande no espacio da cultura, polo menos no espacio da cultura creativa. E resulta que o franquismo fracturou muitísimas as posibilidades de facer en certos momentos poemas ou pinturas máis alternativas a ese momento da resposta da contestación de guerra, non? E molestábame un pouco cando se tomaron todo ese tempo se pasou de un só salto, e penso que se caeu na impostura nalgúns casos. E lembro que en aquel tempo, para non dar nomes, houve algún grupo que, bueno, se comentaba si era un neodadá. Penso que todo eso era unha certa, bueno, caía na falsedade histórica. E por iso digo, eso só era unha foto de estudio. Unha foto de estudio, sabedes como era. Había unha maneira de pousar unha situación falsa. En definitiva, unha impostura. Por non citar nomes, Ánxel estaba referindo ao Grupo Rompente e moi especialmente a Antón Reixa. Estábamos falando, efectivamente, dunha enorme impostura que foi non só a impostura, a frivolidade. A movida era moda e música, non había nada máis. Determinada moda e determinada música. Pero a frivolidade e a impostura iba unida
ao control cultural que desde determinados estamentos se exerceu, e os demais non existían. O que non fose rompente moda galega non existía. Aparte de, como di Ángel, houve moitas máis cousas nese tempo e moi interesantes, alén do que se chamou a movida, non? Ben, outro poema un pouco na liña semellante. Aparece por vez primeira nesta selección de poemas a figura do pai, que é decisiva na vida, naturalmente, pero tamén na súa escrita, na escrita poética de Goethe. Lánguida cor crema, 50 anos, os ollos vivos na pegada gráfica. A mesma luz insiste na lembranza. Recoñezo o pai e o pouso sentimental, o accionismo vienés e a súa mala reputación. Rudi Ruske, mal pronunciado, supone, Rudi Ruske, acompañándome pola rúa. Vagas complicidades. Un aplauso de Carlos a Nina. Sí. Bueno, a min interésame a fotografía, non facer fotografía, sino a análise da fotografía, sobre todo en relación ao aspecto indéxico, da inicialidade que existe na fotografía. Quero dicir que a fotografía recolle un momento que pasou nese instante gracias á luz, e de maneira que a sombra, a luz que alumeaba que proxetaba esa sombra, existiu nun momento, e ali estaba o meu pai. Bueno, chego a ese punto para recuperar esa imaxe do pai. Depois fago este salto que ten que ver ca miña formación de cando viví en Berlín, e vivín no tempo do... Bueno, cheguei no 68, xa podedes imaginar, non? O que pasaba no 68, e a figura de tanto a importancia do accionismo vienés, que era absolutamente provocativo, provocador, sanguento, sanguento, sanguinolento. Bueno, isto é Rudi Ruske. Sabedes que este foi un dirixente, foi un líder da esquerda alemana, e que foi, de certa maneira, fundador do que despois se derivou no verde, non? Nos partidos verdes. Ele é o referente histórico, non? E ele xa recibira un tiro dun obreiro na visita que fixera o xa de Persia a Berlín, non? Un obreiro acusado pola extrema dereita, pois, teve un tiro. De aquela non morreu despois na ducha. Valeresmo. Bueno, aproveito para fazer propaganda dun libro da miña autoría, que se chama As Artes da Vida de Ángel Goethe, que é un libro que publiquei sobre este personaxe, que realmente nace dunha serie de conversas entre ele e eu. Non se pode decir que sea unha biografía, é máis ben unha presentación, diríamos, da vida de Ángel Goethe, e hai un capítulo fundamental, que é o tempo de Ángel Goethe en Alemania, en Berlín, onde ten lugar, diríamos, a eclosión de claves que van ser decisivas na súa vida. Ti falas de algo que ahora teño esquecido, como nunha biografía, en toda existencia hai un momento, pero usas un término que ahora non lembro. Bueno, no, a cousa é fácil, cando deixas de ser paleta. Non era eso. Bueno, non era eso, non. Eso tamén. No, bueno, é que claro, eu teño que dizer ya, eu nací en Ourense. Eso es jodido, ¿eh? Bueno, hay No, era tranquilo. Fantástico. Pero os meus referentes quedaban en Ourense. Era o mundo de Vicente Risco, era ese mundo do cineclub, de unha serie de cousas da música clásica, faz unha aprendizaxe, pero o mundo o percibes de unha maneira moi próxima, falta perspectiva. E cando viaxei a Barcelona, aí dinme conta que eu era un paleta, pero vamos, dinme conta de maneira natural, cando advertín que o mundo se ia moito máis alá, moito máis longe daquela percepción. E depois complementouse un pouco tamén en Berlín, pero, bueno,
En todo caso, o que ti quería decir, que hai ese momento, tampouco non como decía, radical, máxico, onde te faz adulto. Todos nós correspondemos a ese momento onde, cando chegamos a ser adulto, ese momento que comprendemos o mundo. Esa maneira de comprender o mundo, bueno, na miña perspectiva, estou falando como un párroco, pero bueno, esa maneira de comprender o mundo vai a ser permanente. Arzobispo máis separado. Bueno, arzobispo. Digo, vai a ser permanente. Por moito que embellezamos, por moito que pase o tempo, hai algo genuíno que vai quedar en nós daquel momento máxico. Máxico non era a maneira, chamábanlle de outra maneira. No, acabas de decir a palabra, o xenuíno, o que decide, o define, o que vas a ser a partir dese momento, e que te vai dando, bueno, rutas ou rumbos para a vida, non? Isto é o xenuíno meu, isto é o meu, o que descubro, o que descubrín en un momento dado en Barcelona ou en Berlín ou tal, non? Que, por certo, quen axudou a despaletizarse definitivamente e a tomar conciencia de que tiña que ir por outros camiños a Ángel Goethe foi Costa Clavel. Costa Clavel en Barcelona, Ángel estaba mirando unha exposición en compañía de Costa Clavel onde se mostraba arte abstracta. Ángel daquela, bueno, podo decirlo tranquilamente porque está publicado, ademais, os seus referentes eran pintores tan execrables, con todo respecto. Bueno, perdón, quito lo execrable, pintores tan malos como se chama? Como Prego de Oliver. Prego de Oliver era un referente fundamental para moita xente. Na miña casa tamén Prego de Oliver era unha especie de semideus. Bueno, Ángel descubre, ve aquela pintura abstracta e dice, esto, que horror, non sei que. E entonces Costa Clavel lle di, estos son os vos, Ángel, non aqueles outros. Non foi así? Non, dixo, foi máis duro. A ver, non, elle dixe, estos tipos non teñen habilidades, claro, porque non amosaban esas habilidades de dibuixantes, de recursos. Entón dixo, por eso fan esto, porque te faltan esas habilidades. E ele dixo, Ángel, non seas parvo, os vos son estes. Bueno, isto... Bueno, damos un salto no tempo e nos situamos nos 80 tal vez con este poema e con outras referencias históricas tamén, na procura da orixe do corpo con ferrín ao fondo, escribín con pólvora para contemplar a pegada negra e revivir a vida, experimentar cos ollos melancólicos de Stephen a expresión indolente das personaxes de Kirchner. Levo a cruz que a subía, padezo de existencialismo crónico. Ulrike, pernas de leite. Bueno, a ver, ahora se me presenta unha cousa que estou explicando, cousa que igual non hai que explicar, non? Sí, penso que non hai que explicar tanto. Pero, bueno, neste caso, estou citando algo que... Yo no agradezco explicaciones, yo agradezco las explicaciones. Bueno, pues sí, bueno, sí. Bueno, a ver, a miña formación ten moitísimo que ver con todo, con isto. E tamén no libro de Pólvora e Magnolia de Ferrín. Bueno, eso por un lado. Por outro lado, eu fixen unha intervención artística sobre unha especie de chan na Coruña, na Fundación Sebane, moi grande, de unha sustancia de polvo blanco, moito polvo, e despois escribín con pólvora blanca unha frase. Despois prendinlle lume a pólvora, e a pólvora foi escribindo, pero da mesma maneira que se escriben a man, non? Foi escribindo o texto. Bueno, é por eso que cito aquí, escribín con pólvora para contemplar a pegada negra e revivir a vida, recordar fundamentos, non vamos. Cos ollos melancólicos de Stephen, que é unha personaxe da Pólvora e Magnolia, bueno, a personaxe que xa sabemos todos desde ben. Non sabemos. Explica. Non, explica un pouco, verdad que bueno, eu creo que está ben dar certas claves sin chegar excesivamente ao fondo, sin destripar absolutamente o poema, as claves de tipo cultural,
son fundamentales. Porque podemos perdernos, ¿no? Bueno, o personaxe de moi horrible, que non sabe. Stephen aparecen con Pólvora y Magnolias, pero una personaje histórica. De? Bueno, O sea, de Berlín no, de Berlín, no. Ay, no ve. Ah, perdón, estaba viéndome ahora con... Pues Dios, Que non me sale o nome ahora, porque son bello, vamos. A ver, Joyce, joder, Ulises de Joyce, vale. Es que había otro Stephen, por Alemania. Bien. Bueno, a ver, lembro esto por estas cosas que cito as persoaxes de Kirchner. Kirchner, este poeta do expresionismo genuino tamén alemán, tamén a min, bueno, moi importante históricamente o que supuxo o expresionismo naquel tempo. Bien, e Ulrike Meinhof, refírese a ela, no poema di, entre outras cousas, Pernas de Leite. A mí me pareceu unha cousa maravillosa. Lo dio Ferrín, ¿eh? Bueno, un cito, son citas. Bueno, claro, este es un poema, en cierta medida, un poema collage, donde aparecen elementos, primero, la experiencia personal de Ansel, cuando falla esa performance con Pólvora, que remite a Pólvora y Magnolias de Méndez Ferrín, por un lado. Por otro lado, aparece experiencias vividas por Ansel de fondo, en Berlín, y aparece Ulrike Meinhof, pero tamén Stephen, que aparece no poema de Ferrín. O poema chamase precisamente así, Triste Stephen, ¿no? Sí. Mira, pero despois estamos destripando os poemas así, ¿eh? No pasa nada. A ver, por que non o lees de novo e esquecemos todo eso? Porque é que non sona así. Bueno, tamén dá. Parece un bello debate sobre si hai ou non que dar claves. E a verdade, se o público agradece esas claves, e hai cantidad de libros editados con notas a pé de página, por algo será. Pero, por favor, leo. Lee outra vez. Pero bueno, lees de maneira distinta. De atrás para Na diante. procura da orixe do corpo, con Ferrín ao fondo, escribín con Pólvora para contemplar a pegada negra e revivir a vida. Experimentar cos ollos melancólicos de Stephen a expresión indolente dos personaxes de Kirchner. Levo a cruz que a subía, padezo de existencialismo crónico. Ulrike, Pernas de Leite. A mí me encanta deste poema esta imaxe, levo a cruz que a subía, que é unha imaxe visionaria, non sei que nos remite a algo onírico, ¿no? Levar a cosas unha cruz, pero que ademais a cruz vai asubiando. Isto non hai que destriparlo. Por que asubía esa cruz? Non nos interesa. Pero o efecto é magnífico. O efecto é magnífico. Seguimos. ¿Por que non nos saltamos este día? Porque son moitos poemas. Podemos saltarnos este poema? Sí, bueno, pues este es el televisor. Bueno, non A nos ver, saltamos. leo rápido. No, va. si es No, fácil. rápido non, rápido. Si es fácil, no. Queres que o lea como se fose unha cruz que a subía? Non. Que leo na capacidade da alegoría, na forza simbólica da fala, no poder seductor do poema. Entendo a pomba como emisaria da sustancia fecundadora, rayo de sol que atravesa o vidro sin rompelo nin manchalo. Réndeme o espectáculo visual, xenuflexo o arcanxo Gabriel, xenuflexa María. Desde a distancia da contemplación, deixo-me levar na brisa da tábua pintada ao temple por o frade angélico. Está bien leído también, ¿eh? A ver, dale. Bueno, A ver si que... Merengue. No comentamos nada sobre el poema. bueno, Ah, no no é preciso, ¿verdad? Mira, Bueno, vamos a outro. Un ollo inquisitivo exixía unha orde inédita. Caín desorientado, desconfiado, incrédulo, pobre de min. As augas fondas víñanseme en riba. Un descoñecido negro dirixía a ollada puritana. Culpei da perversión a Man Ray, claro, Cahún, ¿no? Cahún. Teimaba en seducirme ao ritmo dun aparello híbrido, automático, de registros surreais. Bueno, xa na cousa de non destripar demasiado,
subliñar a miña admiración, o meu débito co surrealismo. Nunca fui un surrealista, nunca, pero é penso que é un momento fundamental da contemporaneidade. Sería imposible comprender a contemporaneidade o noso mundo cultural sin comprender o surrealismo. Bueno, vai por aí. Depois da importancia o que supuxo tamén para Claude Cahun, que é un personaxe femenino hoxe moi reivindicado e moi importante. Bueno, Eu pido ampliación desa nota de página, porque a verdade, hasta que Ángel me explicou quen era Claude Cahun, pois non sabía quen era. Podes darnos máis datos sobre é unha señora? Dinos algo máis. A ver, hola. Eu tamén penso que a fotografía lle debe moitísimo ao surrealismo, no sentido como emancipación. Sabedes que a fotografía aparece na mitade do século XIX e en principio, bueno, interprétase de unha maneira, verdad? Do que se chamou pictorialismo, pero hai un momento onde se incorpora de unha maneira plena a arte sin máis adjetivar, sin necesidade de adjetivar. E penso que iso pasa a traveso do surrealismo, que é os primeiros pasos que se dan nesa liberación da fotografía, nesa emancipación. Bueno, refírome a iso. E ela, pois, é unha fotógrafa, pero unha fotógrafa que interpreta con moita dureza o discurso dela, que non vou falar do discurso dela, que ver as cousas, pero máis perto de nós, moi perto, anímicamente e estéticamente, de Ángel, unha figura decisiva que a min, gracias a él, conseguín apreciala máis do que en principio apreciaba, que a figura de Lodeiro. Para Ángel, Lodeiro é un referente fundamental, aparte de que foron amigos, e este poema hai máis, me parece, dedicado a Lodeiro, un poema moi bonito dedicado a Lodeiro, non? Habitei nas esveltas bóvedas de Lodeiro. Allí aprendín a non chorar a derrota, virtude do diplomático, do auténtico capitán. Síntome devoto amador de Xosé Telmo. El viviu con espanto a natureza moderna do seu ser, días de aprendizaxe. Sansón en Gaza faría o mesmo. Volvín percorrer, camiñando para atrás, o fermoso rumbo dos artistas insumisos. Así fan os péndulos. bueno, a ver, eu teño que isto é un poema de amor por un referente que para min foi Lodeiro, Xosé Telmo Lodeiro, un artista que se fabricou a si mesmo e que eu penso que ele facía lecturas en lugares que non contaba, pero tiña que facelas porque era de un rigor teórico trascendental. E, sin embargo, ele figuraba como unha especie de obreiro que viña da inmigración, nada máis. Un tipo moi importante, e penso que para min é o artista máis importante do século XX. Galego. O sea, por suposto. Bueno, este poema, que vou ler a continuación, é un poema da intimidade, da memoria de Ángel Huete, e é tamén un poema cargado de valores emotivos, non? Con mistura, con colás tamén de personaxes e de situacións e de espacios, pero o espacio radical, o espacio decisivo deste poema é ese Ourense onde naceu el e do que non renega, a pesar de que en un momento dado descubre que ten que despaletizarse. Bueno, eu non creo que en este momento e en este poema Ángel fose en absoluto un paleto de Ourense, como veremos. Derrubar a nostalgia dos días, recuperar as tardes de sol na ribeira do Miño. Elvira, entre Rabindranath Tagore e Antonio Tobar, Juliette Gréco en Bañador. Eu nadando ao ritmo sincopado das palabras sabias de Elvira. Habitar
outra vez no Ourense asolagado de outro, será de outro, como antes dos meus días de sol. Outro poema de amor, Elvira, bueno, eu coñecín a Elvira, cando eu debía ter 16 ou 17 anos, e ela debía ter 24 ou 25, e era noiva de Antonio Tobar, poeta, non? E era unha muller moito máis formada que a mí, e claro, seducíame non só físicamente, que tamén, sino por a súa sabiduría, e, bueno, e eu, pois, foi ese referente de primeiro enamoramento que se quedaba só na admiración nese tempo. Despois abandonou a mí, por suposto, pero abandonou a Tobar e casóuse con Guardia Marina. Informe. O uniforme non, bueno, porque vos, os artistas, non queremos usar o uniforme, senón, imagínate, Bueno, xa levamos as trecas, non? claro, tienes el calibre aquí, Que actual, Luis, son las trecas. A ver, os artistas, non? A bufanda, todo. subín ao máis alto do mar por acadar perspectiva, poder descubrir o ventre da paisaxe e tentar comprender a cabeza inmaculada de Castelao, a súa viaxe a Europa. 1921, a grande posguerra, suprematismo, constructivismo, dada nova objetividade, outros lugares da arte. E ali, desde o mar alto, mirei lonxe e caín abrallado. Nós non estábamos, viñamos de regreso cara a casa, teimosa volta a orde. Este poema ten moita amiga, é un poema que a Ángel lle preocupa. É interesante isto de escribir un poema que te gusta, que te enche, pero que tamén te preocupa. Porque claro, porque este poema ten unha explicación, se non la quere dar, que pode resultar conflictiva desde o punto de vista, vamos a decir, estético, ideolóxico. Pero eu creo que, dada a nosa edade, perspectivas de él e miña, non debería preocuparse en absoluto por ese posible conflicto. Eu creo que hai que empezar a decir as cosas como son. É a miña propia idea. Si non as di, digo a seu, Bueno, aquí hai unha preocupación permanente que teño eu de non ter tido a voz no que foi as vanguardias históricas do século XX. Non estábamos. E en todo caso, as visitas que fixeron os nosos intelectuais daquela, Castelao primeiro, Vicente Risco e máis Otero Pedrallo, pues como que non quixeron ver o que se veía, non nos lo quixeron contar. Castelao non viu máis que expresionismo, non se enterou de nada máis. Voltamos e fixemos de novo da volta á orde. Foi tremendo porque carecemos de pasado. Bueno, nada máis, vai por aí, a cousa non quero ser máis. Bueno, eu decía que temos que animarnos, xa o estamos facendo, non? A desmitificar determinadas fases ou liñas da nosa historia cultural, da nosa historia política, e iso, en definitiva, irá en beneficio precisamente do coñecemento de nós mesmos, de como somos e como fomos. Castelao, personaxe admirable por outras razóns, efectivamente estaba moi despistado no que se refere á arte. E como Castelao outros, non? Que viaxaron por Europa e que movíanse non viron máis que o que querían ver de antemán. O expresionismo que lles viña ben a unha posición estética e ideolóxica propia, non? E, bueno, pues, non sei se ainda hoxe en día este tipo de apreciacións causan determinado escándalo en determinados sectores, pero estamos obligados a revisar a historia e a contar as cosas como son e como foron, non? Sobre isto, a mellor hai opinións. En todo caso, con respeto, tentar comprender a cabeza inmaculada de Castelao. Bueno, é unha maneira respetuosa, non, de falar. Outro poema de amor, o que leo a continuación, me parece que de amor frustrado, me parece, non?
Mellor, un eco de xeo repite a túa figura negra, festexando polos sumidoiros a festa da arte, obxectivos do vivir escravo. Margarita, está linda la mar, e o vento inflama o lume diluído por ceganos de distancia. Margarita Petersen, monxa impúdica, lembras desorientada ao soño permanente. Visitarei os cemiterios de Flensburgo para reencontrarme cos teus osos brancos. Sí, claro, aos 77 anos, lembrar cousas que pasaron 50 anos antes, 50, 60, bueno, aproximadamente, non? Década máis, década menos. Que me dá. Bueno, entón, foi moi amiga miña un tempo, pero eu vía que, bueno, fixemos esas cousas que se facían naquel tempo, probar a LSD, esas cousas así, tolas. Pero eu teño a impresión de que esta muller despois, o sea, estaba desorientada respecto a propia rigor que necesita a práctica da arte. Non a voltei a ver, pero supoño que non vive, non sei, supoño que a vida non lle foi ben. E isto é unha lembranza para recuperar aquel tempo. E sí que me gustaría visitar os seus, bueno, reencontrarme co seu recordo, que son os seus osos blancos, non? É unha maneira de voltar a recoller a súa memoria que guardo, vamos, de unha maneira intensa. Determinados lectores e lectoras temos muitísima curiosidade en saber por que monxa impúdica. A ver, explíqueme aquí. No, bueno, nada, non estás obligado a contestar. A ver, eran uns tempos, a ver, estuvo falando dos anos 69, 68, 69, bueno, con ela coñecería nos 69, 70, e é cando, bueno, dábanse pasos nun mundo, bueno, abríase un mundo moi grande, non? Bueno, era outra cosa. É que non podo contar cousas, máis cousas. A mí gusta a imaxe monxa impúdica, e a mí me trae outras vivencias persoais tamén. Bueno, cada un vive o que... Claro. Bueno, interpúxose un espello entre o obxectivo e o matrimonio en pose. Despois do revelado, apareceu unha imaxe a escena reflectida polo espello. A filla da parella, dúas amigas dela, portuguesas, uns ananos, unha monxa, un can e Diego, o fotógrafo, no momento de pulsar o disparador. Na parede do fondo, o azar enmarcou noutro espello a imaxe da parella en pose. Gracias. Supoño que percibichedes, non, de que se fala aquí, non sei, está todo moi como escondido. Estamos falando das meninas, non? Non sei se se percibe. Eu creo que planteaches mal a comunicación co público. Terías que preguntar a xente: quen é Diego? Quen pensades que é Diego? Claro. Entón te dirían: Diego Maradona? Non. Era músico, non? Non. Bueno, fago esta cousa porque sabedes que hai bastante literatura ao redor das meninas na súa interpretación, porque realmente hai certos aspectos poliédricos na posición onde estaba ela, onde estaba o público, onde estaban os espellos, se utilizan espellos naturalmente. E eu recurro a isto do fotógrafo e de que un espello se interponse de maneira que pasa isto. Realmente sabemos todos que Diego estaba donde está o público, verdad? E teóricamente enfrente estaban os reis, que son os reis, a parella real, vamos, que son os que aparecen despois reflectidos nun espello pequeno o fondo. É facer este xogo,
é máis ben lúdico este tipo de cosas. Bueno, vamos a ir rematando. Cando se di vamos a ir rematando, o público non sabe si queda media hora, unha hora, ¿no? Pero vamos a ir rematando. Queda menos. Son dous poemas, realmente, que quedan. No lóbrego fusco a noite, vivín cego os pulos do artista adolescente, boguei ao pairo, as augas escuras do meu tempo. Envolveume a néboa, todo era gris. Da man de Tino Grandío saindo pánico. Rescatoume un cadro, pequeno, baleiro, só cor gris. A mí este é un dos poemas que máis me gustan dos 50 que leva escritos, e me encanta esta idea de que un artista, un pintor co seu cadro rescata ao espectador do pánico. Me parece que esa vivencia e esa imaxe é mágica. Da man de Tino Grandío saindo pánico. Bueno, tamén aquí hai outra reivindicación. Non coñecín personalmente a Tino Grandío, pero penso que é un gran artista, outro dos grandes artistas galegos que fan o tránsito, que están no tránsito entre os renovadores e a contemporaneidade. Foi un pintor que pintou, por outro lado, ten unha serie que son nadas, e a min eso xa me interesa, porque eu pinto moitos casos que non son nadas tamén. Bueno, e despois digamos, economizaba na cor, que tamén é algo que penso que é interesante. Pareceme é un artista fundamental para min, e bueno, quero ensalzalo, recordalo, poñelo na memoria. É moi interesante este poema como trascende a simple referencia a unha cor gris cara a unha perspectiva, non sei se decir metafísica, pero desde logo, eso, trascendente, ¿no? De gran formato, por decirlo de algún xeito, ¿no? O pánico, a néboa que é máis que néboa física, os pulos do artista adolescente, e todo eso emana de un cadro pequeno, baleiro, só cor gris, ¿no? Bueno, creo que a experiencia é verdadeiramente magnífica. E rematamos con este poema moi conciso, moi condensado, que creo que a súa vez concentra gran parte da poética de Ángel Goethe, e en este caso máis a poética vital, eu diría, da experiencia da que non falamos. Bueno, si falamos porque de vez en cando fai alusións aos seus 77 anos, a belleza e tal, pero non profundiza moito, fai ben, pero digo que o tema da belleza, un tema clave na vida de Ángel, e nas conversas que el e eu temos sobre o estado, bueno, no momento actual que estamos vivindo como señores de certa edade, ¿no? Vou pechar os ollos para vivir cego, escoitar a corrente do río, a chuvia sobre as tellas, vou pechar os ollos para vivir cego, escoitar a corrente do río, a choiva sobre as tellas, o trote dos cabalos, sentir fame, frío na cabeza, fatiga, afogar no río, ser cativo dos sons, imaginar a pintura sen cores. Isto máis ou menos responde bueno, si, tal como explicou el, unha certa natureza miña tanto melancólica, non? E entón é como unha constante. E, bueno, teño o último poema que fixen este mes pasado, para chegar aos 50, que gustaba ben, vai tamén nesta línea, non? Que, bueno, eu penso que cando se chega a esa idade un darse conta que a vida é un tanto frustrante en si mesmo, non? Bueno, non volvo a poner, pero, bueno, quero dicir que para min hai unha cousa que me resulta difícil de entender, que me vou quedar sin memoria, non? O sea, que toda a experiencia vital non vale para nada, nada. Cando a xente di, bueno, mira, pero que mellor vivir máis anos, é igual. Penso que tiñen razón os poetas alemanes cando se suicidaban aos 30 anos, entendes?
Bueno, xa non Está se latente. empezou poñendo. Xa non está latente. Bueno, creo que a experiencia foi magnífica. Os comentarios de Ángel estupendos, no, maravillosos, magníficos, nos serviron para entender mellor o seu mundo poético. E eu, en esta segunda lectura pública, porque fixéramos outra no Esmao de Vigo, e nas múltiples lecturas que fago na casa cada vez que me mandan poema, pois, bueno, cada día reafirmo máis a miña convicción de que Ángel é un poeta. Non teño ninguna dúbida, é un poeta, ainda que empezou tarde, bueno, pero é un poeta. E ten unha capacidade, fixademos na capacidade de concentración, que é o propio da poesía, de experiencias complexas, non? Como é capaz, en poucos versos, de concentrar esas vivencias. E despois eso, repito, o ritmo, esa perspectiva conceptual, esa capacidade de combinar a vivencia coa reflexión. Bueno, en definitiva, eu creo que eu animo a Ángel a publicar un libro. Él non quere publicarlo, prefire este tipo de difusión, pequeno grupo e tal, e él é moi libre de tomar a decisión que queira, non? E para concluir, si queredes intervir de alguna maneira, estaría ben, se non tamén estaría ben, de alguna maneira. Tampouco pinta mal, Tampouco pinta mal? Ah, bueno, pinta ben, pero tampouco temos que poñer na balanza. Pinta mellor do que escribe. Pacando a música. A ver, eso, pacando a música, hai unha boa... A ver, por favor. Incluso a danza, por que non a danza? Bueno, a danza é moi curta, mellor a música, vaya. Vale. Xa me gustaría a mí a música, Bueno, o próximo mes de outubro, cara a finais, teremos aquí connosco a Fernando Casas, anunciado xa, e ao anuncialo xa o comprometo de maneira decidida. Veremos aínda o que vamos facer, pero bueno, Fernando Casas, próximo, Bueno, muchas gracias.